Crocha viviu unha nova edición do seu torneo de fútbol base. O Xuventude Aguiño conquistou a categoría Biberón logo de impoñerse na final ao Noia por 3-1. A 10ª edición do torneo Crocha Balonpé tivo un gran protagonismo Barbanzán. As categorías inferiores de equipos da comarca e tamén de Galicia deronse cita no campo municipal da Alta. O fútbol, a diversión e o desfrute dos máis pequenos encheron as xornadas de competición coas que se afrontou o final de temporada. Conxuntos como o Pontevedra, o Lérez ou o Oural participaron neste torneo no que tamén houbo presenza da comarca, con equipos como o Boiro, o Porto do Son, o Xuventude Aguiño e o propio Crocha. E un dos que deixou a súa pegada foi o Xuventude Aguiño, que se fixo co campeonato na categoría Biberón. Os aguiñenses estiveron encadrados na fase de grupo con Noia, o Lérez e o San Lorenzo. O seu debut non foi o ideal, xa que caeu pola mínima ante o conxunto noiés. Sen embargo, repuxéronse e nos seguintes duelos foron superiores ao Lérez e ao San Lorenzo, o que lles valeu para pasar á seguinte fase como segundos do grupo. Nas semifinais, o Xuventude Aguiño mediuse ao Boiro, o que se impuxo por 2-1, e deuse cita na final co único equipo que lles vencera, o Noia. Non foi como en contra da fase de grupos e os xogadores do Xuventude Aguiño puideron facerse coa vitoria nesta ocasión, 3-1, co que os de Aguiño venceron e se proclamaron campións do torneo de fútbol base Crocha Balonpé en Biberóns.